Eu son Fran Millán, son carpinteiro, son a persoa que está detrás de Frouma e o que facemos é mobiliario de deseño con madeira de batea recuperada das rías galegas. O proceso varía un pouquiño, depende da tipoloxía de peza. Temos como dúas liñas, unha, os nosos deseños e a nosa colección, que solen partir dun boceto ou dunha idea. Normalmente, despois dos primeiros bocetos en papel, facemos un modelado 3D para anticipar errores ou ver perspectivas e despois empezamos un traballo máis artesanal que previamente requiere dun traballo de limpeza desta madeira. Esta madeira non é poñerse a traballar como con calquera outra. Ven moitas veces aí que quitar a retirada de cravos, de conchas de moluscos, antes de poñerse a traballar. E despois hai outra parte de pezas que están máis enfocadas a traballo máis a medida, de instalacións, colaborando con estudios de interiorismo, arquitectura, entonces aí vamos un poquinho da man, facendo o deseño a medias ou o deseño unha das partes que nos producimos, estamos un poquinho abertos ás dúas cousas. Eu creo que o que máis me gusta é, aparte de poder crear esas pezas únicas e de calidade, contar a historia, que cada peza é máis que unha peza funcional. É unha peza que, ten unha historia de todo o esforzo da xente do mar deses 25 anos nun ambiente tan hostil e tan duro como é o mar e que despois, transformándoa con traballo, tes un anaco de mar no teu fogar ou no teu negocio. Eu creo que a marca de artesanía de Galicia é unha marca reconocida xa a nivel internacional. Entonces, estar dentro do selo danos unha visibilidade e chegar, por exemplo, aos mercados que para un pequeno proxecto ou para unha pequena empresa como a nosa, a nivel individual sería moi complicado, non? A parte que tamén respalda como esa calidade, esa autenticidade, ese traballo artesanal e despois, por outro lado, tamén nos abre a posibilidade de colaborar con outros artesáns e facer sinerxias que creo que sempre son enriquecedoras, non?